Benvidos ao programa Lecturas do IES da Viña, un espazo que pretende dar a coñecer as novidades editoriais en galego que chegan á nosa biblioteca. Hoxe imos falar do primeiro manga escrito en galego por unha artista galega. Estamos a referirnos ao cómic titulado Tam, de Anémona de Río, publicado por Retranca Editora. Para que vos podades facer unha idea de como está a banda deseñada, contamos ca presencia de varias alumnas de primeiro e bacharelato que nos van a realizar unha perfecta crónica sobre a obra. Están hoxe con nós Leticia, Lucía, Yaiza, Nayara e Alicia. Boas a todas. Bo día. Hola, boas. Bo día. Hola. Antes de comentar a obra en si mesma, por que non lles falades un pouco os nosos ointes da autora de Tam? Anémona de Río é en realidade o pseudónimo empregado pola moza Aldara Álvarez García, que naceu en Vigo en 1995 e que se formou na escola O Garaxe Hermético. Algunha de vos pode aclarar un pouco que é o Garaxe Hermético? Pois o Garaxe Hermético é unha escola profesional de banda deseñada e ilustración que hai en Pontevedra. Ou sexa, que Anémona de Río foi unha das súas alumnas. Pois sí, de feito Tam naceu como un traballo de fin de curso, xa que todos os alumnos de Garaxe Hermético deben de realizar unha banda deseñada unha vez que terminan a etapa de aprendizaxe nesta escola. Ademais, Anémona de Río conseguiu o premio fin de curso 2017 do Garaxe Hermético con Tam. A obra foi presentada como o primeiro manga galego. Que nos podes aclarar sobre isto? Porque hai distintos tipos de manga. Os mangas adoitan clasificarse en función do grupo social ao que van dirixidos. Por exemplo, o Kodomo manga vai destinado aos nenos pequenos e o Shonen vai destinado aos rapaces adolescentes. E no caso de Tam, con que tipo relacionades? Para min estaría dentro da categoría de shoujo manga, é dicir, dos mangas destinados a rapaces adolescentes. Eu creo que tamén sería un exemplo de shoujo manga porque o tema tratado pode resultar de interese para calquera persoa, pero sobre todo para adolescentes como a nós. Xa que mencionades o tema, de que trata Tam? Pois de algo moi actual, como son os complexos e as inseguridades persoais, a través da protagonista que se chama Tam. Yaiza, ti poderías facernos un breve resumo da historia? Claro, a historia comeza cando a protagonista recibe un email onde invita a unha reunión de antigos alumnos do seu instituto. Tan ten moitas dúbidas de se ir, porque durante o tempo que había que non vía os seus amigos non se preocupara do seu aspecto e ten medo de que os demais non a vexan ben porque estaba algo gordiña. Con todo, pensa que arreglándose un pouco pode sair do paso e decide acudir. O problema é que ten moitos problemas para dar coa roupa adecuada e coa maquillaxe perfecta. Mesmo a súa mellor amiga lle recomenda que siga unha dieta, pero non o consegue. Finalmente, preséntase na reunión e ali atopa o seu antigo amor platónico Kevin, e a partir de aí comeza a ter unha relación con el. Credes entón que a historia pode resultar interesante? Eu creo que sí, porque aínda que é un tema serio, a autora dalle un toque cotía e cómico que lle fai ver ao lector que realmente hai cousas na vida moito máis importantes que a aparencia externa, como a amizade ou a familia. A min paréceme que Anémona de Río nos quixo mandar unha mensaxe ás lectoras adolescentes sobre o feito de que para conseguir o amor da tua vida non é necesario ter un corpo 10, porque a riqueza dunha persoa está no interior, non na súa fachada. A verdade é que o haber a historia de amor polo medio axuda a manter o interese dos lectores por saber como vai acabar. E que vos parecen os debuxos? Son moi bonitos, os mangas que eu lín estaban todos en branco e negro, pero este está en cor e resulta moi agradable. Eu teño que dicir que as imaxes parecen sacadas duns debuxos animados e iso fai que a historia me pareza máis entrañable. Isto, xunto cos tons de cor pastel, foi o primeiro que me chamou a atención cando vin esta banda deseñada. E que me contades dos personaxes? Como xa algunha dixo antes, a protagonista da obra chamase Tam. É unha rapaza que vive soa cun can e cun papagaio que ten unha gran debilidade, os doces. Isto é que fai que se produza o conflito na obra, xa que por un lado está o desexo de Tam de ir á xuntanza cos seus vellos compañeiros, pero por outro lado está o feito de que devece polas lamonadas, de maneira que non consegue facer dieta para conseguir mellorar a súa figura.
Pero iso non lle importa, ao final consegue un vestido que lle senta máis ou menos ben e preséntase na festa. Tamén é un exemplo de valentía porque consegue superar os medos iniciais ao que dirán dela. Pero Tam ten unha amiga, Amanda, que a vai axudar e tamén ten unha nai coa que mantén unha relación bastante distante. Amanda é a salvadora de Tam nun principio. Para que recupere un pouco a súa figura, primeiro proponlle ir ao gimnasio, logo facer dieta, pero, finalmente, dáse conta de que é máis importante a felicidade de Tam e invita a comer un gofre. Non vos esquezades de Kevin, o amor da época de instituto de Tam. Este resulta ser encantador. Cando volve a ver a Tam, trata con moito cariño e respeto. Tamén aparecen no cómic algúns dos antigos compañeiros de Tam e dependentes das diferentes tendas ás que vai a protagonista. E aínda que non son personaxes en si mesmos, non podemos esquecernos da cadela e do papagaio que viven con Tam, pois son adorables e simpatiquísimos. A historia que nos presenta Anémona de Río é totalmente actual. Os lectores poden verse identificados en moitas viñetas, non credes? Eu penso que sí, porque Tam podería ser calquera de nós. Curiosea nas redes sociais, busca vídeos de maquillaxe en internet, nun determinado momento ten a casa feita un desastre. Que foi o que máis vos gustou ou o que máis vos chamou a atención da obra? A min o que máis me chamou a atención foi a referencia que a autora fai ao estudio Ghibli no principio do epílogo, representando a Kevin e a Tam vestidos da película Nikki a aprendiz de bruxa. A min o que máis me gustou foron as escenas cómicas que se producen cando Tam vai polas tendas. A mí fixo moita graza a alteración das marcas grandes como Burger King ou Dolce Gabbardina. A min o que máis me gustou son as magdalenas que aparecen detrás da portada e da contraportada. Están moi ben debuxadas, dá ganas de comelas. Eu o que destacaría é a ensinanza que sacamos do libro sobre que a beleza exterior non é verdadeiramente importante. E aquí remata o noso programa de hoxe. Esperamos que leades Tam porque é un fito dentro da banda deseñada galega, nada máis e nada menos co primeiro manga feito no noso idioma.